Estes son os hortos urbanos do Río Rato e xa teñen adxudicatarios por un tempo de 2 anos. O presidente da Deputación, José Tomé, acompañado polo alcalde de Lugo, Miguel Fernández, e o deputado de Medio Ambiente, Carlos López, entregaron 89 espazos. Deste total, 39 son renovacións para antigos cuxa concesión estaba a piques de finalizar e outros 50 que foron asignados a novos beneficiarios. Estes espazos teñen unhas dimensións de 30 metros cadrados e forman parte das 140 parcelas que a institución provincial ten ocupadas na contorna do Paseo do Rato. Os hortos urbanos son un proxecto de moitísima demanda polo seu carácter gratuito e tamén polo servizo de formación que ofrece a Deputación todos os xoves. Ademais de promover a agricultura ecolóxica e os hábitos de vida saudables, o presidente explicou tamén que esta actividade forma parte dunha estratexia maior da Deputación para pôr en valor o territorio, especialmente as reservas da biosfera. Durante a entrega, o presidente repartiu un lote de plantas, unha carpeta con información de interese e unha pequena ciñeira en conmemoración do Día da Árbore, que se celebrou o pasado 21 de marzo.